Existe cambio climático? Se preguntamos a calquera cidadán, dirá que ten a percepción de que sí, pero non vivimos de intuicións, vivimos de dados, vivimos de científicos que opinan despois de investigar. Así que nos preguntamos a María Solar. Existen evidencias do cambio climático en Galicia, María Solar? Así é, hai evidencias de que isto está a mudar aquí en Galicia. Todos queremos saber como vai ser o futuro, pero para predicir primeiro temos que coñecer as evidencias que mudou xa e canto fixo. Por eso os científicos traballan con longas series de datos sobre canto choveu, sobre que temperatura fixo en moitos anos e agora uns datos novos que hoxe lles imos contar que evidencian que xa está mudando a natureza, adaptándose a ese cambio climático. As anduriñas chegan antes, a vendima adiántase, as flores aparecen uns meses antes. Todo isto, moitas respostas na seguinte reportaxe. O último informe do Grupo Intergubernamental do Cambio Climático foi demoledor. As previsións auguran unha suba da temperatura da Terra de entre 1,8 a 4 graus neste século e un aumento do nivel do mar de ata 59 centímetros. O quecemento da Terra polas emisións de gases de efecto invernadoiro debido ao uso dos combustibles fósiles é irreversible. Todas estas prediccións parten das evidencias que xa hai do cambio climático. En Galicia, moitos grupos investigadores buscan esas probas desde todas as vertentes posibles. Ademais, a iniciativa da Consellería de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible, os distintos equipos reúnen e contrastan o que pasa en Galicia para despois traballar con modelos de predición adecuados á nosa zona. Cando teñamos os datos que de saída destes modelos, pois entonces imos traballar ao mesmo equipo sobre os efectos, non? Porque xa, se coñecemos as tendencias, máis ou menos podemos proxectar en relación cos cambios de clima que nos van a decir que vai a acontecer en Galicia, por exemplo, nos próximos 50 ou 70 anos, non? Deste traballo xorde un estudo moito máis acertado sobre o que nos ven en riba. Unha destas claras evidencias é o aumento da temperatura. Sabemos que nos últimos 50 anos en Galicia sufrimos un incremento de temperatura que oscila entre medio grao e algo máis dun grao, un cambio bastante sensible pro noso medio xeográfico. Tamén se observan cambios nas precipitacións. Os modelos de cambio climático para Europa e España debuxaban un tempo de seca no verán, pero os científicos galegos de Meteo Galicia advertiron que non é así. Barallando as cifras recollidas ao longo de dúcias de anos, obsérvase que aquí a seca estáse a dar nos meses de remate do inverno e entrada da primavera, entre febreiro e abril principalmente. Hai unha seca que se vai pronunciando, pero é unha seca que en principio é menos perigosa que se concentrara nos meses de verán. Con lo cual tamén é unha boa, en definitiva, poderíamos decir unha boa noticia, porque moitos dos problemas que se poderían derivar para a agricultura e para, en general, para o medio terrestre en Galicia, poderían vir precisamente da man da seca do verán, concretamente os incendios, non? Por exemplo. Moitos outros grupos xa chegaron resultados. Os aneis das árbores resultaron ser magníficos rexistros dos cambios de carbono atmosféricos. Comprobouse como o isótopo C13 do dióxido de carbono da atmosfera diminúe polas achegas de carbono dos combustibles fósiles e atoparon as evidencias desta diminución nos aneis das árbores galegas. As series no tempo, sexan de chuvia, temperatura, vento ou calquera fenómeno rexistrado, son fontes excelentes de comparación. Os investigadores atoparon recentemente novos e interesantes datos grazas a bellas series do Instituto Nacional de Meteoroloxía rescatadas agora. Desde o ano 45 hai varias estacións de Galicia que estuveron tomando datos sistemáticamente hasta hoxe en día. Eses datos estaban un pouco esquecidos, non digo que perdidos, pero non foi fácil recuperalos, hubo que ir buscalos a Madrid, non digo que rescatalos dun caixón, pero casi, non? Bueno, en definitiva, eses datos témolos bastante ben para 5 ou 6 estacións de Galicia, non? Con estas series temos novas evidencias do cambio. Os científicos constataron que a maduración do millo, sobre todo nas zonas frías de Galicia, prodúcese 25 días antes que hai 30 anos. A vide tamén se adaptou e hoxe a vendima realízase 18 a 19 días antes. Os rexistros constatan que as mazás e as peras maduran 10 días antes. Árbores como o bidueiro adiantaron un mes a floración. E tamén os animais mudaron o seu comportamento en función do tempo. A andoriña chega hoxe a Galicia 15 días antes. Os insectos non son menos e a bolboreta da col adianta a súa chegada un mes.
E estes datos, ademais, están contrastados, están analizados estadísticamente e parecen que son bastante significativos. O cal nos está a decir que non só os datos da temperatura, da precipitación, os datos que medimos con aparatos, sino que xa a propia vida, non? A propia bioloxía está respondendo a este cambio climático, sobre todo con uns adiantos, moitos destes que lle chamamos fases fenolóxicas. Queda moito traballo por facer. Os oceanógrafos estudan que podería pasar coa corrente do Golfo, que enriquece as nosas augas se a temperatura segue a aumentar e os polos desxean. Outros grupos traballan na análise das augas continentais. Estúdanse series sobre os caudais dos ríos para extrapolar información e saber se houbo cambios nos últimos anos. Cada grupo está a pechar os seus informes e co conxunto poderemos debuxar como será esta Galicia cambiante. No futuro, haberá máis diferenzas entre o norte cun clima cantábrico e o sur cada vez máis mediterráneo. Todas as conclusións que se esperan servirán tamén para tomar decisións. Adiantarse ao futuro permitirá mitigalo. Isto é moi importante porque as medidas preventivas que poden, de alguma maneira, paliar casi na súa totalidade estes riscos, se poden tomar con adianto e con rigor. E, por lo tanto, entendo que neste caso concreto da saúde vai ser moi interesante poder definir cal vai ser a dimensión deste incremento, que sí o vai haber, porque de feito xa temos algúns datos que non lo din, ¿no? Pero xa o podemos, vamos a decir, en estas zonas de Galicia vai haber tal incremento, nestas outras vai haber tal outro, e, por lo tanto, as medidas podense diversificar, podense racionalizar moito mellor todo o proceso de xestión, vamos a chamarlle, do risco derivado do cambio climático. Os rexistros históricos confirman que a natureza xa mudou co clima, adáptase. Como terán que adaptarse sectores como a agricultura, a pesca, o marisqueo, a saúde, o turismo ou a economía. Os humanos aceleramos os cambios e agora tócanos reconducilos, no que aínda sexa posible.